A Corporación de Barbadás celebrou o seu pleno ordinario no que saíron adiante acordos relevantes como a proposta do goberno local para a mellora da financiación para o cumprimento da legislación sobre benestar animal. Foi cos votos a favor de todos os grupos políticos agás o Partido Popular que se abstivo. O Concello referente en materia de protección animal entregou a Progape, a Asociación Protectora de Ourense, un total de 65 cans e gatos domésticos que foron abandonados ou perdidos ao longo do ano 2023. Actualmente existe no Concello unha problemática coas colonias felinas e colabóranse con dúas asociacións, asumindo o propio Concello a maior parte dos gastos da alimentación, as castracións e a atención veterinaria urxente. Para levar a cabo todo este traballo de benestar animal son necesarios medios propios cun custo elevado e un importante traballo, polo que se solicita aos organismos competentes da Xunta, Deputación e do Estado os recursos precisos para o cumprimento da legislación sen que sexa necesario recurrir aos fondos municipais.